nos adherimos ao SICTEC porque nos, o non ser unha entidade propiamente do sector turístico, parecíanos unha ferramenta e un sistema que nos podía axudar no desenvolvemento do noso programa. Os beneficios que acadamos co Sistema de Calidade Turística SICTEC foi que estamos en continua mellora. De algún xeito é unha ferramenta que nos axuda a mellorar os nosos protocolos, a implementar melloras ano a ano, é algo que nos motiva para continuar evolucionando no noso programa. As axudas por parte de Turismo Rías Baixas e todo o personal que está ao redor do Sistema de Calidade SICTEC foron as mellores. Sempre en continua comunicación con eles, facilitándonos toda a información e incluso axudándonos en aqueles momentos en que tiñamos algunha dúbida.